2010 cumpre exactamente 100 anos do nascimento de un individuo que ten contribuído para a literatura galega seguramente como ninguén na nosa historia, en todos os planos. E xa que a oficialidade non contribúe para compensar a falta de homenaxes, vou ler o último capítulo de un romance, a última grande obra de Ricardo Carballo Calero, ben coñecido por todo o mundo. No último capítulo fala Salgueiro, que é a voz metaliteraria da historia. Como o carro do presidente das Cortes, avariado, obstruía o camiño, cruzamos a fronteira a pé. Ás 6 da mañá, 5 de febreiro de 1939, o presidente da República e os seus acompañantes saíramos de Lavallol. Os saúdos dos carabineiros foron os derradeiros honores que Azaña recebeu en territorio español, como chefe de Estado. Alcanzamos así Las Illas. Lavallol é unha aldeia española, Las Illas é unha aldeia francesa, mas eses nomes non son franceses nen españois. A toponimia catalá domina a ambos os lados da liña divisoria. Segundo dicía Castelao, as palabras, como os páxaros, voan por riba das fronteiras. Cataluña derrubouse quase sen resistencia. Depois da contraofensiva do Ebro, o exército non tiña vontade de loitar. Ninguén cría xa na posibilidade de gañar a guerra. O presidente pronunciou a súa dignidade. Renunciou a súa dignidade. Eu non vou retornar a España. Na parte do territorio aínda non perdida, nada poderá facer Negrín. Son un desertor. Cando se mobilizou a miña quinta, servín como artilleiro até que Masquelete logrou que me reclamase en calidade de letrado os servizos da Presidencia da República e volvín ao meu emprego como militar nese posto. Son, pois, un home suxeito ao foro militar. Mas quen pensa que o exército do centro non se vai disolver? Antes de poder eu chegar á zona ainda libre, ese exército terase esfumado. Poderei algún día regresar á miña terra? Que vai ser de min? Hitler quer ser o dono do universo. Stalin, desde o topo do Kremlin, olla enigmático para Europa. Roosevelt apoia a súa paralisía sobre muletas de dialéctica puritana. O leopardo inglés e o galo francés son un gato e un pito que queren entenderse con Franco. Fin da República. E a Galiza? Bóveda e Molado. Castelao e Nova York. Escorpio, morto ao cabo de Cleo polas bombas da aviación fascista, non sei se invexar a túa sorte. Se sobrevivo e teño sosego para iso, tal vez retome aquel proxecto que outro alimentei de escrever a túa historia, de inventala, pois foste sempre un misterio para min. Mas quen pensa en escrever a historia dun home, agora que agoniza todo un mundo?